Preocupación nas rías galegas pola situación da vieira. Esta campaña de Nadal a extracción limitarase a só 3 días, xerando debate entre as confrarías de Rianxo e Cambados. A situación da vieira volve xerar debate entre as confrarías que traballan na ría de Arousa, nun contexto marcado pola incerteza sobre o estado do recurso e a posibilidade de abrir un plan de extracción nos vindeiros días. Nós non nos contradicimos, nós o que sí solicitamos un plan sempre cando mirando polos mariñeiros, porque se vai a abrir a vieira para unha cofradía, o normal é que abra para todas. Nós solicitamos o que é o plan en noviembre, pero só por un motivo, porque nós queríamos facer un mostreo para saber como estaba o recurso, para cando pedimos a solicitud dese mostreo, dixéronos que tiñamos que solicitar o plan. E fixamos o plan só por ese motivo, non foi ca intención de ir á extracción. A Consellería do Mar acordou abrir a campaña de capturas de vieira na ría durante apenas 3 días, do 17 ao 19 de decembro. Cada día a flota de Rianxo poderá extraer un máximo de 1000 kilos, mentres que Cambados contará con 1500. O tamaño mínimo permitido é de 11 centímetros e medio. Ante isto, o patrón maior explicou a súa postura sobre esta campaña. Que nós estamos en desacordo de que se abra? Sí. Vendo o recurso como hai e vendo as expectativas que nos están dicindo os mariñeiros, que andan ao voo e todo, que non hai vieira. Se non hai vieira, o normal sería guardala e esperar a que desove e todo eso de cara ao ano que ven. Eso sería o máis lógico. Que non vamos a ir Rianxo tampouco que ampare o que é a extracción, tampouco vamos a ser nós. Se a Consellería ve conveniente abrir 3 días, como fixo hasta agora, como fixo estes días, para o 17, 18, 19, pois que o fagan, pero sempre cando con un control moi grande, porque ao final eu penso que vamos facer máis mal que ben. Dende o sector tamén se cuestiona a cantidade e o tamaño do marisco disponible. A estimación inicial fala de 7.500 kilos, aínda que o propio sector considera que non hai tanta cantidade de vieira nesa zona. En principio, a estimación está en 7.500 toneladas, pero non, polo que nos estaban dicindo o subdirector, que non creo que cheguemos a eses kilos, porque non hai tanta cantidade de vieira nesa zona. Así pois, a incertidume faise presente respecto ás decisións tomadas, xa que, tal e como asegura o patrón, os informes están claros. A Consellería debería tomar cartas e decidir por si sola. Eu no seu día, cando foi do libre marisqueo, a verdad que me gustou a decisión que tomou a directora, xa sen preguntarlle ao sector e cerrar bancos marisqueiros para a regeneración, debería de facer o mismo co informe que está na mesa. Que decidiron abrir 3 días? Bueno, pois, a ver, pode ser correcto ou incorrecto, pero bueno, vamos a darlle o beneplácito de que vayan ao mar e que miren, que mostreen os propios barcos o que é a zona. Tamén se quedou, falouse ali de que ao mellor incluso o primer día, se os barcos non colleran o cupo ou non se veía a escasez de vieira, se a cerrar o primer día incluso. Dende Rianxo tamén se pon o foco no momento elixido, xa en plenas datas previas ao Nadal. A día de hoxe, a compra de Navidad xa está feita. A maioría dos restaurantes e das casas teñen a súa compra feita. A mí abrir estes 3 días, sinceramente, pareceme un error, pero bueno, non vamos ser nós quen diga o contrario, tampouco de poder abrir e de poder mostrar esa zona a ver como está. A Consellería pretende así garantir un control efectivo da extracción e da comercialización, pero a ría segue sendo un espazo de gran tensión entre as confrarías, que buscan equilibrar a actividade económica co futuro do recurso.